Para mariñeiros, no. Para mariñeiros, nós. Espabila, Cobi, que ainda estamos a tempo. Pero ti estás seguro de que queres que siga vivo? Do que estou seguro é de que morto non nos vale máis que pa un día. Será unha noite, a do velorio. Efectivamente. E suicidado vale-nos menos. Ti deberías de saber mellor que nadie que os curas non enterran os suicidas. E recórdoche que temos 15 curas apalabrados pos funerales de Ramiro. E se non hai 15 curas nos funerales, non fan o ingreso dos cartos do testamento. É como se lle dou ese samañoco por aí, ó. O que non argalle este Ramiro, farto de vivir, di. Sí, estou farto de vivir. Quero morrer. Xa non hai alegría. Pero se vivir son 2 días só. Pois estás farto desto, de morto non che dixo nada. Toda a eternidade. E alegrías sobran. Conto o chiste do piollo flautista. Non, ese chiste xa o sei. Pero, Ramiro, que non haxa alegrías na carnicerías non é motivo para matarse. A vida xa non é igual se un bo guiso de chanfainas. Só di o seu nome. Alegrías. Ai, que tristeza, Dios mío. Pero aténdeme, Ramiro. Mira pa min, ó. Ti que as alegrías. Os vas ter alegrías. Estásme mentindo para que non me suicide. No único sitio onde as hai é no Perú. E o outro día interceptaron unha lanzadera con cargamento delas para aquí. Ai, que tristeza, Dios mío. Pois téndelo difícil, Porque se quitaron o autobús da Metadona, non creo eu que poñen un de chanfainas pos aditos. Aditos están todos en Galicia. Cobi, esa é unha leyenda urbana. En toda Iberia cocen as faves, Porque, Ramiro, supoño que te estará referindo ás do porco, non? É para ter un entretenido. A Carlos Gansurló, sei que me jodes. Non me rompades máis a cabeza. Vexo moi claro. Vivo sin vivir en min. Amorro porque non morro. Morres porque non comes. Comer non comerá, pero como non poña un cable de aceiro alrededor do pescozo, non se vai poder aforcar. Non hai corda que aguante nese fardo. Inda lle dou 7 voltas se fai falta. Ramiro, e ti non sabes facelo, E ti tampouco, Cobi. A ver, trae pa aquí. Ramiro, ti de verdad, canto terías disposto a pagar por un par de alegrías? Porco celta, O que sea. 1000 euros. 1000 euros. Mira que eso é máis difícil de conseguir que a droga, 1020. 1500 o par. E colloche as que sean. Chéjate aquí. Tería que chamar uns contactos, viaxes, sobornos... Difícil. Un par. 2 como moito. E a ese precio... Oi, que carallo. 2000 euros e non se fale máis. Toma. Un cheque por 50 pares. Bueno, vamos ver a ver que podemos facer. Cobi, imos ir de aí, que teño que fazer unhas chamadas, e aquí non hai cobertura. Sacademe a cara de pescozo, baixademe de aquí! Pinto, ti oístes algo? Con este vento non sai nada, chico. Pois ven temporal, forza 9. Cabrón! Non quero morrer! Que di? Que teñamos cuidado con non escorrer. Que atento. Ti tampouco! Será ti tamén. Será o será.